ten lugar a Feira de Produtos Tradicionais do Eixo Atlántico norte de Portugal. O día 7 sábado e 8 domingo, o horario da feira é de 11 da mañá a 2 da tarde e de 5 da tarde ás 9. Contamos con 20 produtores, 80% van a ser de produtos gastronómicos e un 20% de artesanía. Como todos os anos, son na súa maioría da zona de Trás-os-Montes de norte de Portugal e de todos os puntos de Galicia. É unha feira, como sempre, de degustación e venta. A parte da venta, temos programadas outras actividades que vamos a ter 2 talleres, un o sábado en horario de 6 da tarde, con ciza de papel, vai ser un obradoiro de torno de barro. Para apuntarse hai un número de teléfono que despois vos paso a información, ou no propio stand da feira. E o domingo temos un obradoiro con artesanía de Galicia de creación de casiñas para páxaros, que foi un proxecto deles que xurdiu a raíz dos incendios de fai 2 anos para concienciar un pouco da importancia dos paxaros tras estas catástrofes. As inscripcións igualmente no stand da feira ou no Instagram da Artesanía en Xebre, que é @artesanía_enxebre. Despois, outro ano máis, que o ano pasado non o fixemos, volven as catas do SIL, que terá lugar o domingo en horario de 12 da mañá coa sumiller Mercedes González. Para apuntarse na oficina de dinamización turística ou chamando o número de teléfono, que tamén por un rollo de círculo, paso vos na información, terá un custo de 5 euros. Como actividades paralelas ao que pode ser a feira, temos o Festival de Música Alternativa de Amaba, que vamos a ter música nas sesións vermús, e despois o sábado, a partir das 8 da tarde hasta as 2 da mañá, con noites de rock. Vai haber bastante diversidade de grupos, pero bueno, eso creo que xa polo contou Ramón, creo que mellor a vos. Temos este ano facer unha zona de degustación onde os produtores venderán petiscos para que podamos disfrutar na feira, a parte de non só comprar, tamén degustar, que tamén é eu creo que un obxectivo dela. Alba todo, e polo tanto un ano máis vamos a ter esta feira de produtos tradicionais que tanto éxito ten. O ano pasado foi tremendo, volvemos ao río, volvemos ao malecón, esperemos que non chova, que levamos 2 meses prácticamente sin caer unha gota de auga e agora xa empezamos a enredar ca chegada do mes de setembro, non? Pero, bueno, en calquera caso, evidentemente o río é o sitio máis emblemático que temos para este tipo de eventos. Venos perfecto polo tema do concerto tamén, dos concertos de Amaba, que aquí na Praza do Concello non hai sitio para facelos, e polo tanto, bueno, repito, esa gran novidade só con respecto ao ano pasado é isa que volvemos ao malecón, volvemos ao río, e, bueno, estamos seguros que va a ser un éxito como todos os anos. Este ano creo que temos nos produtos gastronómicos, ao final hai casetas con viño, porque este ano están en plena vendima, entón este ano era complicado, les era complicado, la vendimia se adelanta, prácticamente todo o mundo va a estar vendimiando el fin de semana, todas as